Achámonos ante esta reescritura de Leábar Gabala. A fonte principal de Luz Pozo Garza é a edición e tradución de Ramón Sainero en 1988. O manuscrito forma parte do libro de Leinster do ano 1100, redactado no mosteiro de Terriglas baixo a supervisión do bispo de Kildare, Finn MacGorman, e sendo rei de Leinster Dermot MacMurrough. Seica sexa copia doutros manuscritos anteriores, algúns do século VII, tomados da tradición oral dos bardos. Eles memorizaban en verso o corpus da súa cultura oral ata que os monxes que seguiron a San Patricio na cristianización da illa no século V transcribiron algúns textos utilizando o alfabeto latino. Un dos ciclos das tradicións pagás que sobreviviron ao cristianismo é o chamado ciclo histórico, representado por este Leábar Gabala, que en lingua gaélica relata as diferentes invasións que sufriu a illa de Irlanda. A derradeira destas invasións é a protagonizada desde a Península Ibérica por Golam, alcumado Mil, probablemente o guerreiro, e os seus fillos, descendentes todos do rei Breogan. Os fillos de Mil, ou milesios, chegan, segundo o manuscrito, 3.500 anos despois da creación de Adán. Orixinarios da Escitia pasan por Exipto, onde axudan a Moisés contra o faraón. Tras varias escalas de moitos anos, chegan á península, que conquista Breogán. Este rei funda a cidade de Brigantia e levanta a torre de Breogán, que se identifica coa chamada Torre de Hércules coruñesa. Golam, seu neto, fará unha viaxe de volta á Escitia grega dos seus antepasados. Alí casa e despois foxe cos fillos a Exipto, onde casa de novo con Escota, filla do faraón Nectonebus. Con ela volverá a Brigantia. Un dos fillos nados e educados en terras exipcias é Amirgin, que acompañará, unha vez morto o pai, os seus tíos á conquista de Irlanda. A idea da conquista xorde de Iz, irmán de Golam, cando albisca desde a torre brigantina unha mancha de terra e decide ir aló. Cando Iz é ferido de morte polos nativos da illa e chega xa cadáver a Brigantia, os fillos de Mil preparan a súa vinganza e volven embarcar capitaneados por Don. Entre outros expedicionarios, o devandito Amirgin terá un importante papel como vencedor da maxia dos Tuatha de Danann e como o primeiro poeta documentado en terras de Irlanda. Poeta galego, entón.